Que hai, cheiños. Vou ir arrancando. Estou aquí, na cama, porque teño a casa un pouco tomada. Vou arrancar a modo, porque aquí é todo de pacotilla, todo. O teléfono tamén. Isto non é unha cámara de persoa aí que fai contido como é debido. E ao principio ás veces falla. A parte eu, hoxe, ao mellor alárgase a cousa, pero quen non queira ver que o vexa, e quen non o vexa, e quen lle queira poñer un sitio aí no medio para ir merendar. Hoxe teño un pouco un guión, mirade como veño de preparada. O do youtuber xa pasou, non? Quero dicir, era venres 15, o último día, xa podemos falalos debaixo, porque, claro, antes non vai a ser o demo, diornos a rede, que alguén lle dé por nominar un vídeo, dios mío, e vos a fe todo aí, que tedes que poñer aí a ligazón ao meu vídeo, nas cousas estas de promoción lingüística, libre de Dios, Oíste, eu, como se vos lo mandan, claro, pasa que se vos lo mandan, se cadra que non manda reclámate. Eu quiteinos todos, se xa, pois vos, tranquilos, coa vosa cousa. Teño un pequeno esquema. Levo toda a semana xa dando no Twitter. Estou moi enfadada. A ver, eu durmo de noite, é todo igual, é que eu, xa ves, non me dé Dios problemas máis grandes que estes, tamén vos lo digo. Hoxe, á mañá, acordei, eu son bastante adicta ás redes, as cousas como son, todo o mundo sabe, e vin un reel no Instagram de xente que é como é debido, non como a mí, que falaba, fixo unha relación moi curiosa entre a propiedade privada, o feísmo, os prezos, unha cousa moi extraña. Esta mesma persoa, estas mesmas persoas, hai pouco, estaba no choio, que puxen aí o Twitch, con auriculares. Non vos vin, pero eu escoiteivos. A ver, cando diciades, mira aí, que puñades unha imaxe, eu se podía, ia mirar, non? Pero o primeiro que é traballar. Estas mesmas persoas falaron de que foron un día, ian dando un paseo, viron unha leira de millo chulísima e pensaron, aquí facíanse unhas fotos moi guais para o Instagram. E cando volveron, a pesar de que eles non viran a nadie, viron que a leira de millo tiña unha cinta ou un cordel ou algo así. Falaban deste tema de como en Galicia, ou seja, esa cousa pola propiedade privada e tal. A ver, a min, facede que vos dé a gana, pero a min chamásterlle contido de pacotillo ao meu, porque, mira, estou aquí, todo así, porque, claro, non é un estudio de é a cama eu aquí, despois daqui a un pouco veño e durmo aquí. Non edito os vídeos, tampouco é que saiba moito, pero ainda teño editado uns cuantos na miña vida, pero a verdade é que non me interesa, vale? Ás veces, a calidade. Vou seguir o meu guión. Propiedade privada. A ver, falando da propiedade privada dunha leira de millo, por exemplo, a ver, é como nas vilas. Cando ti vas nunha vila, e ti vas pola acera, non te metes ao xardín dunha persoa. Ás veces, aínda que ese xardín non teña un cierre nin nada, intuitivamente, porque vivimos nun mundo, desde toda a vida, ti percibes que é unha propiedade privada. Non necesitas que haxa un cartel. En serio, non vos pasa que é algo intuitivo? No rural tamén. A xente que nos movemos máis no rural de toda a vida, a veces, intuitivamente, ti sabes que eso é de alguén. E di, por que o sabes? E ao mellor tens que parar a pensar, home, mira, ten aí, pois, isto para arriba, está delimitado a veces coa propia terra. E non te metes. Pero, a ver, unha leira de millo xa se sabe que é unha propiedade privada. Como se relaciona, por exemplo, isto co feísmo? Poñer unha cinta ou un cordel é feo.
tampouco non lle vas poñer aí un ferro de cantería, unha leira de millo, sabes? Ou unha hortica que tes, cérrase con bloque, en serio, quero dicir, bonito non é, pero, joder, é que é así. É o mellor. Como relacionades o tema da propiedade privada cando falades de leiras e de montes e de minifundismo, que falaban hoxe no Ril, cos prezos, cos alugueiros, pero, quero dicir, eso é un problema que non é da xente con leiras e con montes. É un problema urbán. É dicir, nas cidades, pois eso, de rentistas, de inversións, isto non terei que explicar, non? De xente pois, que ten moita propiedade para alugar. Non de xente que o minifundismo ten por 5 ou 6 gichos de terra, porque non son máis que gichos, que eu contaba outro no Twitter, dun monte que ten meu pai, non lle dan 2.000 euros por el. Non nos dan 2.000 euros por un monte. Vale? Daquela. Eu aquí, hoxe xa o dixen, o tema do feísmo xa me parece mal, porque, a ver, non é feo ver fincas pequerrechas. A nosa paisaxe é así. É así. Se dis, que bonito é Galicia, o minifundismo fai parte da paisaxe. E hoxe comentaba, por exemplo, o das construccións en pedra seca, que son patrimonio da UNESCO. En Fisterra hai, e xa falei das de Fisterra porque son as que coñezo, non vou falar do que non sei. Hainas, e hai persoas que pasa por ali o senderismo ou outro e o non sei que, e como as terras xa non se traballan, pasan por riba destas construcións e caen as pedras e todos os anos teñen que medio reconstruílas aí. E eu, hoxe dicío, é que eu xa me imagino a xente de Galicia, Da igual que a construción de pedra seca hai por toda España. E por Europa debe haber tamén. Chegando a Fisterra, dicir, é que, mira que feo, que podía estar todo así o campo verde, que feo. É patrimonio da UNESCO. E eu dígovolo que hai xente desta de Galicia que é moi estudiada e moi preparada, que chega a Fisterra e eso veno como feísmo. Porque son pedras unhas enriba doutras. Isto, prométovolo que sí, pero é un tipo de construción ancestral que ten un valor. É que, joder, non, a veces para falar, eu que sei, tamén hai que se informar algo, saber cousas. E a min isto non o aprendi na universidade, Eu isto seino pola xente. Isto sábese de falar ca xente. Non, porque moléstamos moito a propiedade privada e o minifundismo. Agora ti, imagínate, herdaches un carallo deses, por aí, en Fisterra, ti non queres ir ali botar nada, tes que ter ansia que tea limpa, que non se encha de silvas. E ainda encima resulta que agora eres responsable dunhas pedras amoreadas que son patrimonio da UNESCO, que ven a xente que lle molesta o minifundismo, súbeche nelas. E ti despois tes que te encargar de reconstruir eso. Isto non xo aprenderon na universidade. Isto cando vas falar ca xente e che contan cousas destas, porque lle chegou unha notificación de que está ali o patrimonio caído por ali abaixo. Está ali a señora que non sei que ten que buscar a alguén que sepa facer construción en pedra seca. E está ali a señora que maldice que se ve os vosos reels pensando que, Dios mío, está acabando co mundo a xente do rural. Este asunto, vale? Eu daquela hoxe conectei non moi ben, o da propiedade privada. O que dicía de que ti vas pola vila e non entras en xardín. Estamos en época alta desta temporada alta de xiripatos. Xiripatos son cogumelos. Vai a xente, os domingos, cun cesto, ou unha bolsa de plástico, porque claro, isto tamén pasa,
aos xiripatos. Fan excursións. Os xiripatos nacen no monte. Se o monte é meu, e ti entras polos xiripatos, estás pisando na miña propiedade privada. A ti molestarache moito que teña o monte. Pero resulta que ese monte, ademais, para que nazan os xiripatos, ten que estar limpo. Eu teño que limpalo. Eu, a mellor, teño que pagar, porque vai alguén ali cunha rozadora, pois porque eu teño un choio, porque despois ti, que te queixas da propiedade privada, vaias de excursión ao monte, e entres ao meu monte, coller os meus xiripatos, que dirá, tábanse perdendo ali. Estaban, e ao mellor ti tes un chalé con piscina, eu, mentras ti vas traballar, tampouco non fago mal ningún centro nadar na túa piscina. Non te fago mal ningún, Ti auga ali xa a tes, ti a depuradora terá que poñer igual. Pero eu non podo entrar á túa piscina e tal, aí non te bañaches en todo o verán. E ti disme a min, a ti que che importa? Aquela, se os xiripatos apodrecen ali, vai así, quero dicir, hai moita flora que está aí que non se come, e ten o seu ciclo, apodrecen ali, po ano que ven saen e tal. No, pero vai a xente entrar ao meu monte, coller os xiripatos, os meus. Tampouco, non me preguntaron, A mí non me preguntaron, ti valos querer ou non? Porque, ois, cae unha landra nun monte, e que pasa, o carballo que é? É da Xunta, como os castiñeiros, que era do que viña agora a falar. Os castiñeiros. Ti herdas un monte, e ten ali uns castiñeiros, 4 ou 5, os que lle cadren, uns castiñeiros centenarios. Destes vos, ou non centenarios. Eses castiñeiros, pásache como o de Fisterra coa pedra. Ti agora, de par da lei dos castiñeiros, queres botar ali unha cosecha nunha leira, outro pequeno guicho de terra que tes, non? E faiche sombra. O castiñeiro faiche sombra, e ali nos che dá a cosecha. E ti o que queres é podar os castiñeiros. Isto ten unha burocracia que o flipades vos. Ti, como particular, xa agora a estas alturas, tens que ter aí o certificado digital, firma electrónica, non sei que, a hostia en verso, para cortar 2 polas dos castiñeiros que foron de teu pai, dos teus avós, dos pais dos teus avós, e ti herdáchelos, unha desgracia como outra calquera. A propiedade privada. Venche denegado, e ali estás ti. O monte é teu, os castiñeiros son teus. Pero son así un pouco patrimonio. Porque, claro, porque vos despois non ides aos xiripatos. Chegades a casa e no Twitter poñedes se queres castañas non botes eucaliptos. Porque vos se queredes xiripatos, como nacen sós. Que non nos botou nadie, porque claro, tío, os eucaliptos plantáselos. Ou non. No, porque ainda pasa outra millor, ainda che nacen os eucaliptos. Porque nacen que ten a flora. Van estes da deseucaliptación, ou como se diga, fan tamén unha excursión, porque son moi ecoloxistas, arrancar eucaliptos, entrache no teu monte tamén, porque naceron ali eucaliptos. No, o día que tu veches que chamaron cunha desbrozadora, pagaches, pero estes, como lle acordou un día, que son moi ecoloxistas, van entrando nos montes da xente. É o carallo. Vémolo. Eu a pedir os xiripatos tamén, pero non botes eucaliptos. Os eucaliptos, todo o mundo en Galicia sabe de eucaliptos, isto é unha cousa. É así unha cousa que temos, aprendémola por ciencia infusa. Non botes eucaliptos. Ti xa tes os montes, cos castiñeiros, algún con carballos, ti herdaches, a Xunta métese en todo, ti non podes facer nada.
todo é teu, pero non é teu. E tes un monte ruín, e poñe uns eucaliptos. Tes un destes como o de meu pai, que non che dá 2000 euros, e dis, vou poñer uns eucaliptos daqui a 5 ou 6 anos. Pois mira, a ver se co que me dá, eu xa vexo o tellado da casa que vai caer por aí, pois, joder, boto os eucaliptos e dame para o tellado. E despois ven esta xente, que critica todo. Digo eu que non critico nada, Critican todo o que critican. Estas cousas da aldea, non? E critícante, porque ti puxeches uns eucaliptos, mentras os telos castiñeiros, malos carballos, máis ter limpo, para que nazan os xiripatos, e eles vayan aos xiripatos e se queixen de que ti, ali, nun monte, puxeches eucaliptos. Ao mellor un monte, vos viste a Costa da Morte, o sea, ti varlle dicir á xente aquí, a moita xente que poña castiñeiro, rinse de vos, porque montes que son así, nunha pendiente, que ti pola planta ali, do eucalipto, aquelo ven a auga, arrastra todo, do castiñeiro, digo, non hai castiñeiro que se dea aí. A señora está hasta o carallo do castiñeiros, que non lles pode meter man, que ten ali unha pola, ainda está a pola media rota dun temporal, pero ainda na pode arrancar e facer unhas cepas, joder, para facer un día o churrasco, para botalas ali na lareira. Sabes como si que lla deixan cortar? Cándidos ao senderismo. Cándidos ao senderismo. Como aquela pola tamén estorba para o camiño, e como aquí xa, ao mellor pide unha asociación, unha agrupación deportiva, ou o propio concello, aquí sí que lle conceden, e ti agora tiña os teus castiñeiros, que ti fixeches toda a mierda, firmaches digitalmente todo, ao mellor a señora foi a unha xestoría, porque non é quen de facelo, é de negaronlle, pero agora como vai pasar por ali un trail destes, un día a señora chega e cortáronlle ali, cortáronlle as polas, e ao carallo. Isto é unha realidade do rural e do campo e da propiedade privada que é túa, pero que hai unhas normas tamén, que non é isto aquí, como é monte, somos todos o xabarín, non é? Isto, hasta aquí vou ben. Hai outra cousa que, xa que me puxen con isto, que é moi curioso, é como acolledes tamén discursos como eucaliptos non, pon castiñeiros, sin saber se a terra é boa para os castiñeiros ou dá igual. Ti pon castiñeiros, e pois nunca dan castañas, nin eles quedan contentos. Acolledes todo calquera discurso sin entender o rural. E a mí é unha cousa que me fai moita gracia tamén, que está moi de moda, que acolledes modelos foráneos, e a min faime moita gracia o das hortas comunitarias. Faime gracia de verdade, dígolo de corazón. Nas cidades aínda non, pero eu, por exemplo, aquí en Bergantiños, non hai moito xente, falou de que iban facer unha horta comunitaria, dixo, a mí falta, ten a xente, está a xente pagando para que lle limpen unhas leiras que xa non lle queren botar nada. Que sei, é unha irmán do teu avó, é unha persoa. Pedídelle de usar a terra, ainda é peor, a túa propia familia está pagando para que lle vayan limpar unhas terras que ten, e ti apuntas esta horta comunitaria, porque isto, a ver, isto viuse noutros países aí moi ben, pero aquí precisamente polo minifundismo, todo o mundo ten un curro de terra ou alguén que lle deixa traballar, porque existe ese modelo e moita xente aínda o leva a cabo de xa me traballa a terra e con que me teñas atendida eu deixo xa traballar. E xa se pos tomates e me das unha caixa de tomates no verán, xa está. Isto non se vos ocorre, este decrecentismo non se vos ocorriu, quer dicir, decrecer dentro do propio sistema, non vir agora para decrecer, ter que crecer con unha cousa nova que se inventou. E uns pagando para que lle limpen a terra e outros habilitando terra nova. Eu, de verdade, isto non podo con ele. Isto, todo, xa falo calmada, porque, a ver,
Chamaronme de pacotilla, contido de pacotilla, todo isto. Eu ofendínme, eu, en serio, teño ego. Eu xa sei que facedes cousas moi chulas. Un contido de pacotilla, o sea, o contido digital ten unha parte que é esta tecnolóxica que eu non teño, por exemplo, e despois ten a información que queiras compartir. Que dicía nun vídeo que pode ser calquera tontería que a ti che acordou de dicir. Quero dicir, eu teño pensado moitas veces, o que pasa é que precisamente a min falta a parte tecnolóxica, a casa é un pouco caótica, non vivo só e tal. Como quitar as manchas, como, é dicir, este contido útil no día a día. Un TikTok de, mira, pois hoxe teño unha mancha de boli, pois quito así. 1000 cousas que se poderían facer. E ningunha sería de pacotilla, pero está a parte tecnolóxica, logo está ese contido que ti elixes. E eu dicía nun vídeo, se é sempre contido de é que somos gallegos en Galicia, falando cousas de Galicia, así, e de ser gallegos, de la galleguidade toda, pois está ben saber. Daquela, cando da nada di, porque o minifundismo, porque o feísmo, porque os eucaliptos, porque te quedas na superficie. De verdade, aunque edite o vídeo, bueno, teñas unha cámara da hostia, unha aplicación que che deixa o vídeo aí, un micrófono que che custou 300 euros. Se falas por falar, o vídeo de pacotilla non é, pero o contido en sí, un pouco de pacotilla, é. Non, é que é verdade. Que non quero chamarvos pacotilla a vos. Pero, que era Einstein que dicía de que todos somos ignorantes nalgo, hai unha frase así que se usa nos memes, todos somos pacotilla nalgo tamén, Non, é que me parece mal. Non, así. A ver que máis di, non, ainda teño polo outro lado, non, xe preparei o vídeo. É que... acabades comigo, macho. Daquela. Que é o que a min destes temas me dói, é que, como sodes xente super preparada, que eu non volo nego, estudiastes carreiras, fixestes másters, teses, todo, e sabedes de tecnoloxía, e sodes preciosas e preciosos, que dades ben á cámara e todo, e a min pareceme ben, que eu non volo nego, líbreme Dios. Sí. Falades de cousas que hai moita xente que sabemos, que non se aprender, non hai un máster, non hai un grao, non hai nada, que as aprendemos da xente, pois foches a Fisterra e ti sabes que a xente está hasta o carallo de que pase o senderismo e lle tiren aquelo, porque total só son pedras, pero eles saben que é patrimonio da UNESCO, que hai aí pois un control. Sabes que hai xente que ten estes problemas con uns montes? Sabes os motivos por que noutros poñen eucalipto? Porque, joder, o problema que temos co eucalipto non é unha señora, Dios mío, que un dos montes que ten lle pon eucalipto. En serio que non. Sabes? Dicir, é un problema moito máis de base, onde entra a administración, as políticas e outras cousas, como pasa agora co de Altri, que se está falando, eso sí que é un problema. Que veña esta xente e compre precisamente os montes a precio de merda, que eles, bueno, o Altri este, xa cho rentabilizan 2 días, e compraos a precio de merda, porque a xente xa non vive no rural, e tens que ter ansia dos montes. Non, ao mellor tamén había que falar de que ti os castiñeiros nos podes tocar, pero sexa Altri, pero claro, isto xa é moi complexo. Isto hai xente nas aldeas que ainda ben non sabe ben ler, que saben moi ben como vai. E aí é o que vos digo moitas veces, ás veces os de riba teñen que baixar onde os de baixo, entre os que me considero eu, e escoitar. E ven a señora que di, funlle polos huevos á galiña, e non vos quededes en que dixo huevos, e nunca se dixo huevos, porque a palabra é ovos. Porque iso é como coller un libro, e miralo así por diante, e se non che gusta a capa,
non lle dar nin siquiera a volta para ver ali unha sinopse a ver de que vai. A señora que vai polos huevos á galiña. Ao mellor ten moitas cousas que podemos aprender, que eu nas aprendín na universidade, Eu non lín nun libro, estas cousas todas que estou dicindo hoxe non as lín en libro ningún. Porque a xente que está aí do común a carón do chan sabe de ecoloxismo, saben de cohorta, mogollón. No, mirades aí 300.000 reels de un tipo en Finlandia ou, non sei, agora está o Beckham, que tamén ten un Instagram moi chulo, que agora é granjero, facede a horta comunitaria e mirades un non sei que, e molesta-vos, porque 3 señores random de pacotilla da aldea vos van mirar a horta comunitaria, porque isto sei non é, porque isto tamén se oi, e eses 3 señores saben máis de a cohorta que a todo cabaledes vos. Xa non vou dicir que a vos sabedes, cabaledes. Ai non, pero non, vaiades falar que a xente... Non vaiades, a ver se vos pega algo, que era o que tiñades que facer. E todas as cousas que eu dixen hoxe, eu non as aprendín nun libro, non tuven que ler nada, tuven que andar por aí, cando vou ao monte, que eu tamén vou, desde sempre. Non, porque eu teño máis dereito que a vos, que para eso tamén teño montes, e teño que ter ansia de onde están. Non, cando vou ao monte, pasa un señor cunha fouce, eu, a mellor, ando un anaco de par del. Baixo yo ao paso. Eu non che vou aí ca camiseta do Decathlon, o bastón sí que o teño, pero xa me entendedes, toda así, no meu grupo de senderismo super fashion, a ver quen ten o pantalón que lle fai mellor cachas. Eu non son esa persoa. Pero ao mellor ando un anaco de par dun señor, e el cóntame. E a xente vella contache cousas moi interesantes, outros son moi repugnantes, tamén vos lo digo, pero os que che contan cousas interesantes, ninche como eles se iban ali, ca súa aboa. Non, a ti topas un señor que ten hoxe 80 e pico de anos e di, porque eu ca miña aboa baixaba por aí, e por aí tal, e tumba e tal, e non sei que. E apréndese moito. Non todo está nos libros, Non, hoxe estou falando moi seria, pero, que máis quería dicir? Que me parece mal, que vos estades metendo ca xente. E volvo co de que é autoodio. Non, volvo co de que é autoodio. A xente do chan, a xente da carón do chan, a xente do común, conservou a lingua, como dicía un outro vídeo, conservou a terra, gracias ao minifundismo en parte, conservou a cultura, a música, o baile, e sígueno facendo. E sígueno facendo. E non suben no Instagram nin nada. Pero os que queredes subilo é que queredes dicir cousas de verdad. Igual que un día ledes un libro e aprendedes, cando ides por aí, metervos aos montes, andarnos aos xiripatos, non vou bordar eu a vos, facer o senderismo, meténdovos no monte mancomunal, sí? Falade ca xente. Porque sería moi útil e de moito interés que todos os que sabes a xente, que eu tamén ainda sei ben cousas, pero líbreme Dios de vos afear los youtubeiras nin los eventos todos, que saben como funciona a savia do salgueiro, cando hai que ir, coller unhas brimias para un cesto. Sí, cando hai que somentar, cando hai que ir arrandar, como se enxerta. Non, este contido non o estades facendo. Eu non vou facer, porque xa vos lo dixen, eu non dou tecnolóxicamente. Senón eu podía vos enseñar a facer xaulas dos grilos. Sei, cos xuncos. E hai moita xente. E podedes ir a aprender. Non por poñelo en internet, que tamén. Que é unha forma de transmisión, como a que había antes. Xa por saber vos. Non saber facer unha xaula dun grilo. Non tedes que cazar o grilo tampouco, se sodes moi animalistas, tedes medo que lle pase algo ao grilo. Aprendela a facer. Que, por certo, ves, é que eu sei tantas cousas, pero non teño tempo nin os medios.
tal como se fai a xaula do grilo, pódese facer unha xóuxere, que se lle facía así ás criaturas. Se vas polas brimias, pero tens que ver tamén como está a lúa, porque senón retrízanse as brimias. Isto é moi interesante, joder, e de falar que a xente é subido a internet vos que podedes, cona, en vez de estar meténdovos con nós, porque eu xa non quero nada, Dios mío, pero eu estas cousas podíamolas ter dito todos estes anos e podíadelas estar facendo. Eu con que me chamarades, joder, cando era o Carballo Interplay, ven tomar un viño. Xa non quería nin ir cobrar como a vos os 100 e pico de euros por dicir ali as cousas, eu falo de balde. Non, é que joder xa. Estou enfadada, Que máis quería dicir? Creo que nada máis. Que é autoodio. Punto. Igual que dicía hoxe no Twitter, que vos queixades. Non, é que en Galicia sempre representan todo con cousas antiguas. E depois ides a Londres, joder, facedes unha foto nunha cabina desas, encarnadas. Non, porque a xente actual en Londres baixa a facer chamadas na cabina. Pois hai cousas que son moi significativas, moi nosas, e, joder, pois está ben identificarnos con ela. E que incluso un rapaz que naceu aí na praza de Lugo na Coruña, que se identifique con esas cousas, pois porque ainda foi á casa dos bisavós e o viu, ou tamén igual que o levaron de excursión na escola, eu que sei. Non vedes que é autoodio? A cabina de Londres, sí. E ti poñer sempre un hórreo en todo, non? Joder, que tedes camisetas que a cabina? Que sei. Quero dicir, non... Se te identifica, identifícate. É que non deixa de ser autoodio. Todo o que é como moi de aldea, moi do rural, é moi tradicional, é moi de señora random de pacotilla. Como a min... Que? Ai, é que en Galicia non hai que representala así. Que dixo un día... Mira, hoxe vou meter con outro. Un día dixo Gago, dicía no Twitter, como lle podíamos contar á xente nova Galicia? Gago, non lle temos que contar Galicia. Xa están nela. Xa están nela. Ademais, que queremoslle contar, pero queremoslle contar sin hórreos, e vacas, e carreiros. Cona. Quero dicir, xa están. Eu vou ás foliadas, está todo cheo xente nova, tocando, cantando e contando contos. É que non vivides neste mundo, carallo. Estades aí nunha burbulla. Joder. Non, é que me enfado. Vai, faced o que queirades. Pero, joder, sede coherentes cas cousas. E na máis. E nada. Isto xa pasou o youtubeira, xa podemos falar a xente de abaixo. E eu agora, pois, falarei. Se me dá a gana, se non calo. Agora, dígomolo de verdade, Non me vai dar a gana de calar de que a min se me chame pacotilla porque gravo aquí con un móvil de calquera maneira porque teño unha vida que virar e xente ao meu cargo e moitas cousas que facer como se eu non tuvera nada que contar. Pois teño moito que contar. E se eu son pacotilla, pois ao mellor tamén teño que dicir que por moi bonito que faga o vídeo e moito que edite, se dis unha tontería é unha tontería. Non, se dis unha tontería é unha tontería. E se imos falar de minifundio e de eucaliptos e falar desde a superficie sin saber a realidade, iba a dicir, pois non falemos, non falade, decide como de a gana. Non, a máis ide aos montes da xente, sabes? E despois as bestas, despois sacan unha película as bestas. Non, pero queredes ir facer as fotos para o Instagram as leiras de millo que son privadas e andarlle aos xiripatos meténdote nos montes da xente se cadra saltando por riba do valo. Arre Dios. Non, é que pouco falei, que podo botar 2 días falando desto, porque yo escoito a xente, joder, que están cheos de vos. Cona xa. Ala. Gustouvos estar comigo na cama? Pois xa foi. Vou facer cousas. Eu vivo nun piso, Eu teño terras, pero teño daquela maneira. Se queredes vir, cando as hai que limpar, é que ao mellor estou perdendo de facer unhas excursións eco agroforestais
Premium Plus, para traer a toda a gente de bien. Estou moi enfadada porque isto non me pasa só na rede. Non, a min isto pasa en analóxico. Non, vos parecer, non vos dean un premio tampouco, por estar botando merda contra a xente así, do común, como a min. Para mí isto pasa en analóxico. E logo non é o conto de que a mí que gusta ir ao monte, e eu ando ben cun que dis que lle gusta moito ir ao monte. Pero a min non... eu tampouco non vallo para ir neses grupos guais, que son os que van escarallar as construcións de pedra seca e van pisar dunas e de todo. Pero claro, non van meter unha señora random de pacotilla como a min, Dios mío, eses grupos que igual che vai co pantalón de pana toda mala mañada. Porque me pasa tamén en analóxico, entendes? E despois quedas aí como que te fan de menos e dis, Dios mío, pero esta xente non dan pa máis. Cona. Pois tremendo vídeo me quedou. Pois agora mando-vos unha aperta, bicos, o de sempre. Se vos proe, rañádelle, joder. Faced o que vos dé a gana, pero sin autoodio e sin meterse ca xente do común e do chan. Que somos máis, somos máis.